Estamos limpando as redes e mirado que ven aquí unha tirita, un juante vello, un pedazo dunha botella vella, un bolo de pedazos de redes e de fío, este pedazo de cabo, este plástico. Isto de aquí non é un plástico, este é o que queda dun ovo de raia, vai de volta para o mar. Estes son trincas que cortamos cando temos que separar dous aparellos nosos, ves? Como van unidos aquí, con estas trincas que cando temos que separalas para sacarlle voltas ou porque hai un cruce de outro, cortámola e levámola para a terra para o contenedor. Isto que teño aquí non é un plástico tampouco, é un ovo de merjacho, deste peixiño que teño aquí, como ven un solo, pois vai de volta para o mar. É un pequeno de tiburón de fondo, xa sabedes, aí se vai todo contento. Estes que teño aquí na man son ovos de choco, que botamos de volta ao mar, e o choco, pois vou botar aquí nun capacho porque ha de ir para vender cos outros. Isto, en cambio, son ovos, pero de calamar, que tamén viñeron nas redes e que os quitei con cuidado e van de volta para o mar. Estos que teño aquí son un tipo de pateiros que habitan as profundidades do mar e que son crustáceos, como as nécoras ou como os lombrijantes, pero non son sentolas pequenas, Nos conocémolas coloquialmente pois como arañas ou arañas de mar. Crustáceos tamén son os camaróns, e fijadevos, este ven no medio do aparello e é unha femia con ova, pero recordarvos que o camarón, a diferencia de nécoras, antiejiños, lombrijantes e sentolas, non está sujeto á norma da ova. Eu este solto porque é un solo, pero nos mercados podedes ver camaróns con ova e é legal, porque é unha criatura que abunda moitísimo e, polo tanto, aínda que ten as súas vedas e as súas normas, o da ova non se lle aplica neste caso. Esta sí que é unha sentola piquiniña e vai de volta para o mar. Esta sí é unha sentola con ova. Este sí é un santiajiño. Este tamén é outro pateiro, outro crustáceo, neste caso, dos que se utilizan para pescar a rebalisa e as raias. Sabedes por que lle gustan tanto? Porque a diferencia dos outros pateiros, este ten a cáscara bastante blanda, vedes, se a sobo, vaise para dentro, e iso facilitalle o comelos, aparte que son puro marisco, e mirade como morden. Isto cando hai que iscar o palancre, quedan os dedos a fumear. Este si é un sarjiño. As marioliñas teñen bigotes na cabeza, por eso se parecen aos peixes jato, pero non son de río, non son de agua dulce, son de mar, e están moi ricas. Estas son pequenas, darían a talla mínima, pero son bastante pequenas, viñeron solo 3, e ímolas a devolver ao mar. Son super escurridisas, xa vos las teño enseñado de noite, ponas a soltar co capacho, porque camán imposible, pero xa as vistedes. E aí se van todas contentas, buen home, a toda velocidade. Estes son orizos de mar que, vou vos a decir unha cousa, son unha chulada, non os vou a botar agora na agua porque aquí o fondo é da area e poderían morrer. Vou a esperar a que acabemos de limpar o aparello e leválos para unha zona, tiralos nunha zona onde o fondo sea de pedra, como onde os collemos. Aquí foi onde fondeamos a limpar as redes, nun abrigo ao lado da praia da Arnela, en Porto do Son, e un amigo meu cachounos desde a carretera e gravou este corte de vídeo. Acaba de entrar a bordo o pequeno Mascomías e vámolo soltar ahora mismo. ¡Ey! ¡Qué chuliño o pequeñín! O pequeñín, aí se vai. ¡Chao! O lenguado común é dun color uniforme, como esta asadía que teño aquí, mentras que o lenguado senegalés ou portugués ten lunares de color gris por toda a súa superficie. Son distintas especies, pero ambos peixes están moi ricos e están moi ben valorados, e teñen pouca espiña. Aquí sí que imos arriar os 3 orizos que viñeron nas nosas redes hoxe, porque aquí sí que é fondo de pedra, similar a onde os collemos, a onde viñeron, e volven para o mar. Túvenos en agua para que non sufriran daño algún. Entón, como distinguimos as asadías dos lenguados? Pois moi fácil. Damoslle a volta, e as asadías teñen un da boca este redondeliño que vedes aquí, védelo? Eso sería a boca,
Este redondeliño téñeno as asadías. E os lenguados, vedes, non o teñen a boca, pero non teñen ese redondeliño. E xa sabedes que ambos peixes son peixes planos da área, moi caros, moi valorados e moi cotizados. E aquí teño un par de sentolas, un macho e unha femia, que a menudo, cando as quitas da agua, aínda que están vivas a saltar, quédanse quietas. É probable que sea como estrategia para despistar ao depredador, porque eles perciben que están fora da agua, están fora do seu medio, e tamén porque se serran completamente como estrategia para non perder agua. Unha sentola aguanta viva fora da agua pois moitísimo tempo, moitísimas horas. De feito, estes días fíxose famoso un vídeo viral de la Isla de las Tentaciones, donde unha das chavalas se asustaba moitísimo porque había un pateiro que iba andando por terra seca e ela pois pensaba que aquilo era un cocodrilo que iba a devorar, non? E decía que era alérgica ao marisco. Bueno, máis ao lado cómico desa escena, eso mostra que hai crustáceos que incluso poden vivir en terra firme ou botar moitas horas en terra firme. Pasa aquí tamén cos queimacasas, non? Que moitas veces están enriba das pedras ao sol, pero sobre todo os días de borraxeira, porque o que máis lle afecta aos mariscos é a temperatura, o calor ou a falta de humedade. Pero bueno, que cando a mí me vexades coller así no costado da lancha unha sentola para devolvelo ao mar, que a vedes quieta, eso non quer decir que está morta. Simplemente quer decir que está quieta, como é o caso destas dúas, que están super vivas. Os machos suelen ter, cando teñen un tamaño grande, as pinzas moito máis grandes que a das femias, que aínda que continúan aumentando elas de tamaño, pois nunca se lle desarrollan así. Pero a mellor maneira de distinguir machos de femias é que os machos teñen esa tapa de aí do abdomen pois larga e estreita, mentras que as femias, na mesma parte no abdomen, teñen unha tapa redonda, grande e cóncava, porque é donde albergan as ovas cando están no proceso de maduración xa fora do corpo antes de soltaren. As veces esta non ten ova, pero ten o sitio, ten o hueco donde as tuvo e xa as arriou. E polo tanto, como ahora mismo a sentola non está en veda, vai a ir para vender. Este é un macho e podemos chamar sentolo, ou poderíamos tamén chamar sentola perfectamente. En este capacho, que van un macho e unha femia, se eu dixo que teño aquí un capacho de sentolas, está correctamente dito, porque é o plural. Da mesma maneira que cando dixo que teño un capacho de nécoras, nunca dixo aquí teño un nécoro. Dixo nécoras sean machos ou femias. É verdad que no sentolo pódese distinguir o macho de sindo sentolo, ou capacho de sentolos, pero cando van mezcladas, o plural é capacho de sentolas, vale? E non está mal dito.